estou segurísima que en moitas ocasións encontrastedes vos unhas masáns con esta cousa oscura. Chámase fumagia ou fumaxe ou fumagina. É unha cousa que sale se a limpamos. É con bastante facilidade. Se a vosa pregunta é se isto se pode comer, podedelo comer con total tranquilidade, pero salelle con moita facilidade e é mellor limpalo porque é como se ten moito, está como moi seco, mas pódenos amargar un pouco. Non é que sea un problema moi grave, solo é estético, digamos. Este tipo de hongo está ahora mismo nas nosas masáns porque antes hubo ou pulgón, ou cochinilla algodonosa ou algún tipo de bicho que o que excreta, o sea, come salvia dos brotes novos e o que excreta é un melaso. Este tipo de hongo simplemente vive pegado a ese melaso e alimentase del. Non é un problema moi grave en principio, pero se está pousado nas follas, que estou segura que o vistedes ou en camelias, ou en masanseiros, ou en limoeiros, ou en moitísimas plantas que tuveron antes unha peste como o pulgón ou a cochinilla, ou podelle chegar a facer moito daño porque fai como unha capa negra e non lle deixa facer ben a fotosíntesis ao árbol. Así que, sabedes, non é que sea un problema grave, pero se o queredes evitar, po ano tendes que tratar o árbol do que tuverades nos brotes novos. Pulgón, cochinilla, o que sexa, hai no que tratar. É algo que só lle afecta, digamos, estéticamente, porque por dentro están perfectas. É riquísimas. Esta é unha gran Smith, masán de inverno. Esta chega ben no árbol se non atira moito o vento, alá hasta febreiro ou así. Teño masáns frescas do árbol.